Cunha mañá soleada, pouco vento e mar en calma, as traíñas chegaban a Rianxo para disputar a 16ª bandeira Concello de Rianxo, novena proba da Liga Galega de Traíñas 2019. Ao pasar o ecuador da tempada, a orde de saída ven dada pola clasificación da Liga e non polo resultado da xornada anterior. Con isto, as quendas formaron cos seus equipos habituais. Na primeira quenda partiron o Club de Remo Muros, o Club de Remo de Rianxo e a Megrove Club de Remo. E dende o principio ata o final a embarcación local do Club de Remo de Rianxo liderou a regata. Nos primeiros compases o Club de Remo de Rianxo chegaba en 4 minutos 40 segundos, despois diante do Club de Remo Muros que facía 4 minutos 50 segundos e a súa vez un segundo por diante da Megrove Club de Remo que chegaba en 4 minutos 51 segundos. Na segunda referencia, Rianxo aumentaba a súa vantaxe e chegaba en 10 minutos 1 segundo. Xa lle sacaba 17 segundos o Club de Remo Muros que viraba en 10 minutos 18 segundos e a súa vez a Muradana facíao 5 segundos por diante de a Megrove Club de Remo que xiraba en 10 minutos 23 segundos. Na terceira virada, Rianxo non cedía e facía un tempo de 15 minutos 4 segundos, superando a Muros por 26 segundos, 15:30 para Muradana, que a súa vez tamén aventaxaba en 12 segundos a Megrove Club de Remo, 15:42 para Pabliño. Ca vista posta na seguinte quenda e tratando de darlle unha alegría á súa afición, o Club de Remo de Rianxo pechou a regata cun tempo de 20 minutos 24 segundos. Por detrás, o Club de Remo Muros facía o propio en 20 minutos 59 segundos. A Megrove pechaba a primeira quenda en última posición con 21 minutos 16 segundos. O Club de Remo Cuca Vila Xoán parteu na segunda quenda. O fixo acompañado polo Club de Remo Cabo de Cruz, o Club de Mar de Boutecarsa e o Centro Deportivo Mariñeiro de Mera. Ca vista posta tamén na seguinte quenda, o Club de Remo Cuca Vila Xoán chegou en primeira posición a primeira virada con 4 minutos 36 segundos, pero moi seguida do Club de Mar de Boutecarsa, que chegou en 4:38. Estos tempos tamén estaban moi pretos dos que había feito Rianxo na quenda anterior. Rianxo fixera 4:40 e Mera chegou en 4:41, só un segundo por detrás, mentres que Cabo de Cruz chegaba en cuarta posición con 4 minutos 45 segundos. Na seguinte virada, Vila Xoán aumentou a súa vantaxe xirando en 9 minutos 50 segundos. Xa estaba 10 por diante do Club de Mar de Boutecarsa, que xiraba en 10 minutos 0 segundos. Por detrás, a Mariñeira de Mera viraba en 10 minutos 7 segundos, 6 peor co tempo que fixera Rianxo na quenda anterior. Cabo de Cruz caía a cuarta posición con 10 minutos 16 segundos. O Club de Remo Cuca Vila Xoán seguía mantendo o liderato e a terceira virada xiraba en 4 minutos 48 segundos. O tempo de Bueu era tan só un segundo mellor o que fixera Rianxo na quenda anterior. Peor que este tempo era o da Mariñeira de Mera, que viraba en 15 minutos 8 segundos, 4 segundos por detrás de Rianxo, mentres que Cabo perdía o ritmo da regata e chegaba en cuarta posición con 15 minutos 24 segundos. O Club de Remo Cuca Vila Xoán gañou a segunda quenda cun tempo de 20 minutos 5 segundos. Por detrás chegaría o Club de Mar de Boutecarsa en 20 minutos 23 segundos. En terceira posición desta quenda e cun tempo peor ao de Rianxo chegaría Mariñeira de Mera, que paraba o crono en 20 minutos 31 segundos. Pechaba a quenda o Club de Remo Cabo de Cruz con 20 minutos 51 segundos. O desenlace da 16ª bandeira Concello de Rianxo pendente da quenda de honra, unha manga formada polo Club de Remo Ares, o campeón da bandeira anterior, o Club de Remo Mecos Isabel, o novo líder da Liga Galega de Traíñas 2019, a Sociedade Deportiva de Tirán Pereira, a que acababa de perder o liderato, e a Sociedade Deportiva de San Bertolameu, o Bersí, o vixente campeón da Liga. E de novo, as 4 embarcacións volveron a demostrar que están moi igualadas. A primeira referencia chegaba ao Club de Remo Ares e a Sociedade Deportiva de Tirán Pereira en 4 minutos 29 segundos. 4 segundos por detrás o Club de Remo Mecos Isabel e a Sociedade Deportiva de San Bertolameu, o Bersí. Ares collía a dianteira na segunda referencia virando en 9 minutos 41 segundos,
deixando 4 por detrás a Tirán Pereira, que chegaba en 9 minutos 44 segundos. Tirán, a súa vez, melloraba por un segundo o tempo de Mecos Isabel, que viraba en 9 minutos 45 segundos. Meira aguantaba por detrás, virando en 9 minutos 48 segundos. A bandeira apretaríase aínda máis na última virada. Ares seguía liderando cun tempo de 14 minutos 34 segundos. 2 segundos por detrás Tirán Pereira con 14.36 e un por detrás de Tirán Mecos con 14.37. Meira aguantaba na cuarta posición con 14 minutos 43 segundos. Ares mantivo a vantaxe no último longo e conseguiu superar a Tirán por 3 segundos. Ares pechou a regata e gañou a bandeira facendo un tempo de 19 minutos 43 segundos. Tirán chegou en segunda posición con 19 minutos 46 segundos. Finalmente, Mecos Isabel quedou 4 segundos por detrás de Tirán Pereira e pechou en 19 minutos 50 segundos. A quenda pechou a Sociedade Deportiva de San Bartolomeu facendo un tempo de 19 minutos 55 segundos. A pesar de gañar a bandeira, o Club de Remo Ares, o líder da Liga, segue sendo o Club de Remo Mecos Isabel. Por iso, o seu adestrador e patrón, Fran González, recibiu o mallot de líder por parte de Miguel Rodríguez, o patrón maior de Rianxo. Acto seguido, unha rianxeira como Carme Veiga, patrona do Club de Remo Ares, recibía a 16ª bandeira Concello de Rianxo por parte de Adolfo Muiños, o alcalde de Rianxo. Bueno, hoy es una regata dura, ¿verdad? Veníamos de hacer una muy buena regata ayer, íbamos con la misma intención hoy, pero ya se nos hizo duras el principio y ya no pudimos aguantar el empujón de Vilaxoán y nos fuimos descolgando. Nós traballamos para ganar, non? Pero bueno, os pés na terra, xa tuvemos un fallo, Tirán onte estuvo un pouco raro, fora da súa línea, e bueno, os fallos podes ter calquera. Tuvemos un, podemos ter outro, así que pés na terra. A traballar e intentar facer o mellor posible. Hoxe foi todo un orgullo remar na casa, e máis, cando pasamos por diante do muelle, estaba toda a afición animando e tal. Foi un momento que se puxo a piel de galiña. A verdade que bastante ben, desde a primeira tanda, foi como ir a un crono, pero ao final tuvemos aí un segundiño contra Bueu, que foi a lástima de non haber superado. Tras o acontecido, na 16ª bandeira Concello de Rianxo, a clasificación queda da seguinte maneira. Primeiro clasificado o Club de Remo Mecos Isabel con 75 puntos. Segundo, o Club de Remo Ares con 74. Terceiro, a Sociedade Deportiva de Tirán Pereira con 72 puntos. Cuarto, a Sociedade Deportiva de San Bartolomeu Oversí con 71 puntos. Quinto, o Club de Remo Cuca Vilaxoán con 58 puntos. Sexto, o Club de Mar de Boute Carsa con 50 puntos. Sétima posición, o Club de Remo de Cabo de Cruz con 35 puntos. Oitava, o Centro Deportivo Mariñeiro de Mera con 35 puntos. Noveno, o Club de Remo de Rianxo con 31 puntos. Décimo, o Club de Remo Muros con 14 puntos e en décimo, a Megrove Club de Remo con 12 puntos.